Hai os viaxes do Inserso. Quen non quer ir a eses viaxes? Eses viaxes son preciosos. Encontras xente de outro tipo, encontras outras costumbres, outras maneiras de comportarse. Fixamos uns 14, apuntaches o outro día, non? 14 viaxes polo Inserso. Tuvemos en Benidorm polo Inserso 2 veces xa. Sí. Tuvemos alá en Valencia outras 2 veces. Tuvemos en Barcelona. Sí. En Cantabria tamén tuvemos. Sí. Nos recorremos todo, menos ir a Cádiz, que era que nos quedou. Sí, bueno, xa tuvemos en Huelva, ali ao lado de Cádiz. En Huelva, tuvemos en Huelva, sí, tuvemos no ali Rocío. Ali no mismo Rocío, tuvemos ali, en Roquetas collemos o chucu chucu, e cantamos todas as cancións gallegas, ca pandereta e as cunchas. Tuvemos en Murcia, tiñan a piscina arriba na azotea. Sí. Estabas na piscina, vías todo, sí, todo. Sí, foi sí. moi bonito. Ustedes eses viaxes do Inserso foron as primeiras así vacacións para ustedes? Sí. Sí, foron as primeiras vacacións para nós. Non foramos a lado ningún. Nós tivemos unha taberna 50 anos. Estuve moi encerrada toda a vida. Entonces, cando podes volar, volas. A mí me encanta. Porque cando eres maior, se perde a vergonza de decir que me malvou ou que non me fajo ben. Non. O que vas ao Inserso e xa vas a volar, a pasalo ben. E guíante como as ovelliñas. Te levan hasta o avión, despois te recollen por o hotel, que se tratan moi ben a xente, moi ben. Sí. E despois alá baile todos os días. Bueno, un traxe todos os días. Podías facer o mono no baile, podías facer, era o espectáculo. Collemos sempre amigos ali, sempre facíamos pandillas, sempre. Bailar sin perjuicios, e falar ca xente sin perjuicios. Fixamos uns amigos que eran de Madrid, por Dios, que foramos alá, e fomos a Madrid, que tivemos os fillos en Madrid. Recoméndalles ir, que lles dirían a xente? Que vayan, que non queden na casa sobra tempo. Que disfruten da vida, porque mira, cantos máis cartos lles deixes aos fillos, máis peleas hai por eles. Sí. Entonces, aos fillos, non lles deixar Claro, nada, disfrutalo. Claro. Os abuelos disfrutalo e nada máis, que xa se viviu tiempos moi apertados. Claro. Agora, a disfrutalo. O castaño do cubelo xa ten as follas douradas, que llas douro o outono. Unha maña, hai na caída da castaña. Non hai rum, Maruxiña, non hai rum como da laranxiña. Non hai rum, Manuela, non hai rum como da laranxeira. ¡Qué maravilla!